señora conselleira, a veces hai que ter bo perder. Eu non é que non nos puxéramos de acordo, é que eu lle dei unha sentencia. Eu lle dei unha sentencia, a sentencia di o que di, e vostede ten que admitir que antes mentiu, como minte moi a diario. Mire, estes traballadores levan, sí, mentiu, porque eu lle dei a sentencia e non di nada de 3 meses, claro que mentiu, sí, señor, e hai que chamarlle as cousas polo seu nome, mentiu, ou non coñece ben a sentencia, claro. Mire, estes traballadores levan anos pelexando porque se incremente o período de traballo de 3 meses. Vostede comprenderá a precariedade na que viven estas persoas, non traballando 3 meses, digo eu, e demandando que se lle fagan contratos polo menos de 6 meses para poder vivir. Pode ser que haxa, que sexa unha profesión na que non haxa traballo, pode ser, pero que dase a casualidade de que hai traballo, de que hai traballo, e vostedes teñen a vontade política de non darlles traballo aos traballadores de Seaga, máis ben, a forzados a que se vayan. E vostede volve a mentir cando di que as comunidades, as autoridades comunitarias prohíben contratar este tipo de traballos con Seaga. É mentira, é mentira. E se non, dígame, donde está iso no PDR, que eu coñezo bastante ben. Mire, os traballos que vostedes contrataron, traballos selvícolas preventivos no Concello da Proba de Trives, traballos selvícolas para prevención, traballos preventivos no Concello da Merca, traballos preventivos, é o que fan estes traballadores. Se vostedes tivesen vontade política de darlle traballo a estes traballadores podían estar traballando 6 ou 9 meses. Pero vostedes prefiren gastarse 9 millóns de euros en contratar a empresas privadas. É así, digo, deixe de xogar ca vida das persoas, digan que queren pechar Seaga, digan que non contan con estes traballadores, pero non estén mentindo, sexan valentes e dígano. Pero vostedes acaban de gastar 9 millóns de euros en estes contratos e non me acaba de decir, unha vez máis, porque non poden, non me acaba de justificar por que é máis barato o traballo destas empresas que dos traballadores. Ainda encima, coñecendo como fan vostedes as adxudicacións, non lle vou volver a recordar. Mate, evidentemente, favor. Detrás de todo isto hai o negocio que sempre queren facer vostedes co lume, como fixeron cos helicópteros, polo cal están investigados no xulgado de instrucción número 3 de Santiago por dar a dedo contratos de 6 millóns e de 12 millóns. E entón vamos a ter que creernos que é máis barato. Pois demóstreme que é máis barato e como pode ser máis barato cando estes traballadores cobran os salarios que cobran. Como pode ser máis barato? E entón me pode calar a boca, si me xustifica con números, gracias, que iso é así. Sánchez. Non o creemos, señora conselleira. Gracias.